A campaña do Choco pecha o próximo 31 de xullo na Ría de Arousa. O cefalópodo da Ría non voltará ás nosas mesas ata o 1 de novembro. O 1 de agosto establece o período de veda para a pesca do Choco na Ría de Arousa. O cefalópodo non poderá pescarse ata o 1 de novembro. Os pósitos aprobaron esta medida coa finalidade de preservar a especie preservando a cría, nunha zona na que ao parecer se ve moito reclutamento desta de especie. Falamos co presidente da Federación Galega de Confrarías, José Antonio Pérez. Bueno, a veda do Chopo, que se acordou, acordou a Consellería para, para facer esta veda, ao final chegamos a un acordo as, as cofradías de Ría. Non todas estaban de acuerdo, pero máis ou menos, polo menos para, para poñer a, o día da fecha, non? Era para facelo mediados de julio e ao final acordamos empezar o 1 de agosto hasta o 31 de, de outubro. Eh, bueno, aquí eh, o que se decidiu foi puñer solamente que nos incluso disíamos de unha vez que se fai unha veda por facela por toda, por toda a ría, pero bueno, puxemos eh, para empezar, decidiu se a consellería po, puñela por dentro do anexo 3, non? que é onde máis eh, se ven os, os individuos de, de menor tamaño a partir de, do mes de junio, Ribeira non é unha zona na que se capture moi do chopo. Na lonxa de Ribeira subástanse arredor de 150 kilos de choco diarios. O seu prezo oscila entre os 16 euros de máxima e 7 de mínima. Que non se, no, por, que a parte nosa parte, parte de Ribeira, o, o, a cantidad de chopo, pois, pues, bueno, me defende no inverno, non? cando é temporada de toles, porque, bueno, tiramos moito máis para as costas, para a ría. Donde si que non che sei dicir é como na parte de Cambados, o Grobe, e toda esa parte de dentro da ría e da Darousa, porque se dedica máis con outras artes, non? Como a parte de traballar non cobutrón ou cos tramallos. Que, como sabemos, é no Real Decreto que de artes e aparellos que non regula, pois hai unha... Hai unha un anexo que, que nos di que, que se pode traballar cos tramallos por dentro do anexo 3, que é a partir do 1 de dezembro hasta o 30 de, de abril. E bueno, aí onde máis capturas se ve, onde máis se, se decide onde se vir un 80% de alivins a partir de, de junio. Non? Por eso se digo as cofradías de ría por decidir un facer esa veda. A veda do choco esténdese a todas as embarcacións de terceira lista, sétima e recreo. A pesca accidental terá que ser de volta ao mar.